Rocío. Hola, chamome Ángela Ares, e isto é o tempo. De cara aos primeiros días, o tempo en Galicia será moi bo, un tempo primaveral. Pero cando máis ao oeste, leste, o tempo terá variacións na comunidade aragonesa. Terán choiva en Cataluña treboada. En Valencia terán poucas chuvias o largo do día será o sol. Por outra banda, en Castellana León terán treboadas e máis a oeste nubes. Madrid e Castellana La Mancha será variante con sol as primeiras horas de nubes e xa no cando máis día transcurra. Lucía verán boa temperatura, como sempre. Adeus, gracias por escoitar.